Ola chicos, boas tardes a todos. Vou-vos preparar un mousse casero e vou-vos enseñar os ingredientes que leva. Isto é a clara de 3 ovos, a ralladura de un limón, 80 ml de zumo de limón, medio litro de nata líquida para montar, unhas galletas, 160 gramos de azúcar glas, repartido en dous cuencos, 80 para a clara de ovo e 80 para a nata, e aroma de vainilla. Vou a bater as claras a máis a nata e no momento continuo con vos. Ola, xa estou aquí, xa teño a claras batidas, e máis teño a nata e agora vamos pasar á preparación. Ola, nas claras vamos botando o zumo de limón pouco a pouco e revolvendo moi a pouco a pouco. Con paciencia. O zumo de limón está listo. Botamos unha gota de aroma de vainilla. Xa chega. E agora mezclamos a nata. E agora vamos mezclando outra vez, pouco a pouco, para que non se desfaga. E agora que se vai a estar, vamos a servir. Agora vamos a servir, aquí teño a galleta que xa desfixen. Podeselle poñer galleta, podeselle poñer uns frutos ou frutos secos, cada un a gusto de cada un poquinho muesli. Eu poño unha poquinha galleta por debaixo. E agora servimos. Non teño manga, pero é igual. Vai quedar ben e vai saber ben igual. Vou preparar unha sola. Botamos un pouquinho de ralladura de limón por encima para decorar. Eso é a gusto de cada un. A min gustame así. Vamos a apartar todo. E temos a mousse de limón feita. Espero que vos guste. Un bico para todos e coidádevos. Xa nos veremos, a ver se me animo a preparar outra cousa. Veña, chao.
Olvidóseme de dicirvos que para consumir é mellor ter un par de horas na nevera. Nada máis, veña, chao.